porque o nacionalismo do Bloque Nacionalista Galego é herdeiro do legado que nos deixaron os nosos mártires, porque hoxe, máis que nunca, é imprescindible a existencia do nacionalismo galego, porque se hai nacionalismo galego é porque temos nazón. E a existencia do nacionalismo galego, a existencia do Bloque Nacionalista Galego non ten outra razón de ser e de existir máis que de conquerir que a nosa nazón teña capacidade para decidir. Porque as galegas e os galegos non precisamos que veña ninguén de fora a decirnos o que temos que facer, como temos que facer, cando temos que facer. Capacidade para decidir e para poñer o noso país a producir e a xerar riqueza e emprego. Porque Galiza é un país rico, Galiza ten recursos, ten riqueza e ten capacidade. No BNG queremos que as galegas e os galegos vivan na súa terra, traballen na súa terra e teñan unhas condicións de vida dignas na súa terra. Por iso, o BNG chama a sociedade galega, igual que fixeron os nosos mártires, a reaccionar diante do espolio dos nosos recursos naturais. O agro, a gandeiría, as nosas rías, a nosa pesca, o noso monte, os nosos recursos enerxéticos, mineiros, a construción naval, a reaccionar diante do espolio dos nosos aforros, dos nosos salarios, dos nosos impostos, co único obxectivo de salvar unha banca especulativa española e europea, a reaccionar diante das decisións políticas que se adoptan polo Estado español e que impiden o desenvolvemento do noso país e provocan efectos devastadores na poboación galega.